Quizá sexa porque aprendemos a celebrar cada regreso. O porque aprendemos a festexar cada colleita. Igual é porque aprendemos o valor de cada cousa. E por iso facemos de cada comida unha festa. Ou se cadra e que con tanto peregrino aprendemos a celebrar o noso. E o non tan noso. O caso é que aquí celebramos todo. O día máis longo, a chegada do outono e a da primavera, os cortes de pelo, as batallas gañadas e as perdidas. En Galicia, por celebrar, celebramos o de aquí e o de alá. Mesmo temos un día para celebrar todo o que temos que celebrar. 25 de xullo, Día de Galicia. A festa de todas as festas. Xunta de Galicia.